Ben, en canto ao programa, bueno, pois, ademais do que xa dixo Severino, a mí gustaría engadir que é un programa modesto, pero moi digno e adaptado á circunstancia económica que estamos padecendo. O día 11, ás 8:30 da tarde, como xa ven sendo tamén habitual, na propia Praza do Concello teremos a lectura do pregón a cargo da monfortina Rosa Cedrón. E despois, ás 11 da noite, teremos a actuación dun grupo monfortino tamén, que é o grupo Gramola, na Praza España, do día 11, como digo, ás 11 da noite. Durante o resto dos días, polas mañás, centrámonos en xogos infantís, como tamén se ven facendo. Vanse desenvolver no Parque dos Condes, a cargo da Cruz Vermella. O día 12 tamén teremos a sesión de maxia, que sabedes tamén que, bueno, ten moi boa acollida por parte dos cidadáns monfortinos e dos visitantes que xa chegan á nosa cidade durante estas datas, e, polo tanto, ás 7 da tarde teremos unha actuación de maxia e ás 23 horas teremos o 7º Festival de Maxia na Praza España. Esa mesma noite, pois, teremos a actuación da Orquestra Coceiro. O día 13, como digo, xogos infantís pola mañá. Ás 8 da tarde teremos unha representación cómica teatral a cargo do grupo Teatro Monarch, que é de Salcedo, por tanto un grupo máis achegado á nosa cidade, á nosa comarca. Esta representación vai ser no Parque dos Condes. Despois, ás 9 da noite, na Praza de España, imos ter a tradicional tamén festa baile dedicada máis para os maiores, a cargo do grupo Bandoneón, que, como sabedes, tamén é de Monforte. E por noite, a verbena amenizada coa orquestra Los Trovadores. O día 14, ademais dos xogos infantís, dos gaiteiros e da charanga que comentábamos antes, que nos van a amenizar as mañás, pola tarde temos na Praza de España máis xogos para os nenos relacionados con medio ambiente, a cargo da Asociación Cultural Trasnadas. Ás 11 da noite actuará a banda de Ortigueira na Praza de España e tamén a esa mesma hora na compañía, na esplanada da compañía, pois xa comezamos a verbena coa orquestra Trébol e co concerto do grupo folclórico que empallou, que sabedes que é o Incio, e, polo tanto, nesa idea que comentábamos anteriormente, pois de xente relacionada coa nosa comarca. O día 15, o día grande, é o día da patroa, o día do gaiteiro. Bueno, pois a partir das 9:30, as tradicionais bombas de palenque, a partir das 11 da tarde, perdón, das 11 da mañá, pois tamén distintos 8 grupos de gaiteiros pois percorrerán as diferentes rúas de Monforte. Teremos tamén a misa e ás 20:30, ás 8:30 da tarde, tenemos a mostra de danza e música tradicional na Praza de España, onde van participar, ademais dos grupos municipais de gaitas e de danza, pois tamén os amigos da pandeireta de Monforte. Ás 11 da noite actuará Anxo Moure, que é un contacontos que, bueno, pois na Praza de España pois virá unha bicicleta cargada de libros e, bueno, pois fará a súa actuación, como digo, na Praza de España. E pola noite, a verbena a cargo da Orquestra Israel, as barcas engalanadas, ás 12 a tirada de fogos artificiais, como ven sendo habitual dentro da torre da homenaxe, e ás 12:30 pois o concerto de Rosa Cedrón, que, como ben sabedes, é monfortina. E o día 16, outra vez polas mañáns, o espazo dedicado aos máis novos, cabezudos, gaiteiros e a charanga Unión Monfortina para amenizar as diferentes rúas. Ás 7 da tarde no Cardeal vai haber varios obradoiros de cultura urbana, concretamente de graffiti, de DJ e máis de breakdance. Teremos a actuación do Mago Tonino, tamén outro veciño, unha actuación de maxia ás 8 da tarde na Praza España. Ás 11 a banda municipal do Concello de Monforte na Praza España e, xa para concluir, o día das festas, a orquestra Los Playas amenizarán a festa verbena.